Lino Novas, como escritor, destacou fundamentalmente na súa etapa de estadía nos Estados Unidos, na Universidade de Siracusa. Nesa época foi a etapa máis frutífera en canto á escritura, en canto á literatura, e aí publica en 1970 unha das súas obras culmen que foi Maneras de contar. Como escritor, o xénero máis cultivado foi o conto. Del dixo Guillermo Cabrera Infante que era un dos mellores contistas de América Latina.